É que non sei cal é a miña relación emocional co lixo. Con el non móvil. Que pasa, freaks? Hoxe imos estar con Débora Vukusic. Actriz, directora e escritora, participou nun feixe de filmes como A praia dos afogados ou La felicidad de los perros. E en series como Piratas, Serra Moura, Matalobos ou El final del camino. Conta cuns cantos libros ás costas e, ademais, un habitual do teatro, participando en obras como Monstruación, Guerra de Identidade ou 3240, que xurdiu polo seu incondicional amor polo músico Nick Cave. Non sabemos se Débora cree nun deus intervencionista, mais sí que vai falar de algúns filmes que fixeron presenza no seu acervo cinéfilo. Listos, caníbales? O filme da miña infancia podería ser de nun mobile. Traducius aquí como O avó está tolo. Unha peli de mediados dos 60, finais dos 60, dirixida por Stevenson. Os protagonistas infantís eran os mesmos que os de Mary Poppins. Non é tanto a historia como o trampolín que me deu para creer noutros mundos. A ver, a mí non me gustaba a fantasía de Walt Disney, parecíame un tostón, pero esta facíame soñar con que había gnomos. Eu cada vez que ia á montaña ou ao bosque pensaba que había gnomos. E sempre ia á procura deses seres máxicos que, de algún xeito, pois, formaron parte da miña infancia. Xusto a carón da miña casa, onde traballaba a miña nai, había un videoclub. O videoclube Galicia. Non sei se collería esta peli, alugaría esta peli como 50 veces. Era como a miña favorita. Había unha canción que era con el non móvil, más feliz que cualquier mortal, voy con mi auto a pasear con el non móvil. Esa era a miña peli da infancia. Saíra no 97 O paciente inglés. Acórdame que fora vela eu soa e despois levei a miña avó e despois a miña mellor amiga e despois a miña nai nunha semana ao cine porque me flipara a miña fotografía, a banda sonora e tal. E había un momento no que Ralph Fiennes, amor forever, colle a Kristin Scott Thomas, que é outra das miñas actrices favoritas, entón deixara na cova, ali perdida ao longo dun tempo, non se sabe na realidade canto tempo tardou en ir buscala. E saca, xa morta, bueno, así, malferida e tal, e ten aí o vestido este de gasa maravilloso. Déralle un dedal, no que metera, non sei se azufre ou algún tipo de especie e tal, e el leva o prendido. Ah, levas o dedal? E di ela, claro, idiota, siempre lo he llevado porque siempre te he querido. Y entonces se le ve al otro poner esa cara de... ¿sabes? De pena máxima. Sempre choro. Esa é ineludible. Sempre que pasa, pero potoplos. Noises Off, que ruína de función, de Bogdanovich, do 92. É unha peza de teatro vista dende o punto de vista do director no ensaio xeral. Logo pasa a segunda parte, que é dende o punto de vista dos actores no día da estrea o que pasa. E 6 meses máis tarde dende o backstage. É brutal, non? Todas as historias que foron pasando ao longo deses meses, as relacións entre os personaxes, a mí pareceme fascinante. Para escachar a rir, non sei se non estás dentro do mundillo do teatro, de interpretación ou bueno, unha recua de actores, un elenco maravilloso. Por exemplo, está Christopher Reeve, que en un momento no que leva o lixo, sabes, na man. Entón o director dille, tens que sair pola dereita, e sae pola dereita, volve e dille, é que non sei cal é a miña relación emocional co lixo. Nos... É verdade que somos un pouco así, porque eu, quero dicir, a mí que me poñas esta cousa aquí, eu pregúntome cal é a miña relación emocional con este micro, con esta esponxa. Blonde, de Andrew Dominic, porque, bueno, a estética pareceme brutal, a posta en escena pareceme brutal, a realización é fantástica, Ana de Armas está sublime, pero... chica, el personajito
Podería, non sei, sorrir un pouco, ter unha escala maior, un abano maior de emocións. Somente sufre. Que vida máis triste, non me extraña que se suicidara. Ou non se sabe. Que pasaría? Pero un rollo así como Ana de Armas, chao. Andrew Dominic non vou ver ningunha peli túa, porque ademais pasoume o mesmo con This Much I Know To Be True, con Nick Cave, que me mola mogollón. Entón, Andrew Dominic, que esme fatal. Non me molas nada. Esta é a que máis me custa, Esta é unha... Porque, a ver, eu como adolescente recoñezo que vin Dirty Dancing 200 millóns de veces, pero que non é mala. Esa non é mala. A ver, non, a movida é, se ti vas cear con xente a que lle gusta o cinema e que escribe nunha revista, por exemplo, como escribo eu, en versión original, non podes dicir que unha das túas pelis favoritas é Dirty Dancing. Non o podes dicir porque non quedas ben, sabes, non é moi serio. Joder, pero que eu falaríache de Angelópulos, falaríache de que, joder, Cyrano de Bergerac. Eu sabía os diálogos de memoria. Veo con miña nai, sabía os diálogos de memoria. Bos filmes, non. Arriscados, non. Pero efectivamente conectan con algo que van directos ao corazón, tío. E iso é o que remexe e o que che fai cambiar, digamos, a visión do mundo. Son destas pelis que vería arreo porque me fan feliz. Bueno, freaks, que gozache desta entrevista? Se vos gustou o contido, lembrade que sempre podedes darlle like, compartir e suscribidevos. Xa sabedes, unídevos á nosa tribu Caníbales. Ao final, cando fas teatro, do que estás a falar é da natureza humana. Non dos egos exclusivamente actorais, nin das historias en sí, senón das emocións. Emoción, non? Que ven de movimento, o que che move, o que te remexe por dentro. Ao final estás falando da necesidade de ser apreciado ou querido, das relacións entre seres humanos, non? De como te amosas diante da xente e de como fan os teus procesos mentais para sair adiante.